A hostalería e o sector hoteleiro miran con necesidade o verán logo dunha Semana Santa pasada por auga. O mal tempo impediu que chegaran visitantes á comarca, polo que a actividade prevista foi menor do que se esperaba. A Semana Santa é un dos períodos vacacionais máis agardados polos sectores hoteleiro e hostaleiro polo incremento de visitantes á comarca. Sen embargo, a chuvia protagonizou as xornadas e as boas expectativas convertéronse en malos números como consecuencia das condicións meteorolóxicas, algo que se notou moito nos negocios locais. A verdade é que esta Semana Santa foi bastante floxa. Eu creo que, a maior medida polo tempo que nos acompañou e porque sigue sendo unha época aínda de arranque que non está consolidada, como o turismo sigue sen chegar aquí, entonces entre esas dúas cousas, pois a verdade é que foi moi floxa. Incluso reduciron o ritmo nalgúns casos ao perder a clientes diarios. A clientela que temos todos os días incluso ás veces se vai de viaxe, co cal pois quedámonos os que quedamos así un pouquiño no pobo, bueno, sales un pouco máis porque tes o tempo libre, pero claro, os xoves foi un día que estuvo fatal, choveu moitísimo e xa foi como que xa non levantamos cabeza, como que a partir de aí pois quedou unha Semana Santa moi plana. Apunta que o luns e o martes si houbo algo de movimento, pero foi algo moi puntual. O tempo non nos axudou, pois nin entroido, nin a hora, entonces é como que non damos arrancado ese tempo de empezar a traballar un pouquiño xa. E a fin de semana seguiu a dinámica de calquera fin de semana de inverno. Claro, o dos concertos que promoveu o Concello, que funcionou na maioría dos casos, pero eu no meu caso, por exemplo, que os dous que tiña previsto eran para fora, para exterior, e non se puderon celebrar. O sábado pola noite dicíame que non había nadie por Ribeira, nas únicas zonas que había, nos únicos sitios donde tal, era onde estaban esos concertos. E a pouca xente que saeu pois aproveitou porque a iniciativa estaba ben e a xente parece que lle gustou. Moita xente falaba de tal, ou de volver incluso das vacacións para ese día, algún cliente para pois poder, xa que se fai algo, poder disfrutalo, pero aínda así, claro, a min o tempo, ou a min e a outros sitios, condicionanos moitísimo o tempo. No seu caso, o concerto tivo que ser adiado, pero contará cunha nova data, aínda por anunciar. Chouza afirma que o sector ten que seguir movéndose e apostar por dinamizar o municipio, polo que esta fin de semana agarda que o bo tempo si faga acto de presenza para disfrutar do pasafanequeiras que impulsa o sábado a Real Ilustre Cofradía da Dorna. Espero que faga bo tempo porque é o único que nos dá esperanzas para chegar a finales de abril, porque o pasafanequeiras da Dorna, que será este sábado, e que en principio dá un bo tempo, entonces prevese que sea unha actividade que nos dé un pouquiño de aire. Para poder afrontar cun pouco máis de folgura maio antes de que arranque o verán. Para min marzo é o peor mes sempre, porque claro, temos en febreiro normalmente o entroido, este ano o entroido xa pinchamos, e agora pinchamos en Semana Santa, con lo cual a chegada ao verán vai a ser durísima. Nunha situación similar están os hotéis e hospedaxes. As chuvias non propiciaron que a xente se achegara á comarca a facer turismo, algo que fixo que as reservas caeran. Semana Santa foi un pouco desastre. O tempo non acompañou e entonces, en vez de reservas o que tuvemos foron máis cancelacións que outra cousa. Foi desastrosa, sí. Tiñamos varias habitacións con reservas con matrimonios con rapaces e claro, ao vir mal tempo é moi complicado. Moita xente prefireu quedar na casa. Que apunta que a hospedaxe contou cunha ocupación de pouco máis dun 30%, lonxe das previsións iniciais. É que ademais viñamos dunha semana anterior con tan bo tempo que nos anunciaba unhas expectativas moi boas e realmente pois nada, foi eso, en picado, un desastre, en definitiva. Polo que agora teñen as expectativas postas no verán, que soe ser a época máis forte. Se xa bo, que nos acompañe o tempo e, o verán, aquí, gracias a Dios, temos unhas playas, unhas paisaxes magníficas e hai moita festa, moita actividade para que todo o mundo poda disfrutar, playa, comida, gastronomía, o que faga falta. E xa hai xente que está a facer reservas para o período estival. E a xente chegar a Semana Santa xa facer os plans xa de cara ao verán. E hai xa moitas consultas e penso que vai a ser bo. Agora os profesionais afrontan a primavera cos clientes habituais, agardando a chegada do verán,
para que a ocupación e os visitantes se incrementen e deixen beneficio na comarca.